O problema de Galicia na maior parte da súa democracia é que o PP gobernou de espaldas a xente, mercando vontades, con ese modus operandi de enchufismo, clientelar, e con unha boa lista de casos de corrupción que non podemos esquecer, que parece que aquí non pasou nada casos de falsedade documental, blanqueo de capitais, estafa e coecho, como no caso a ESPA, coñecidos dirigentes do PP condenados por malversación de fondos públicos, como no caso Cela, o caso campeón, Feijó falaba de mala xestión sin responsabilidade penal e o que quedou claro por sentencia é que foi unha trama para obter axudas públicas de forma ilegal con tráfico de influencias inhabilitacións varias por cargos, para cargos públicos por ese mecanismo tan recurrente no PP, que son os sobrecostes de obras pagados cos nosos bolsillos. Vostedes son máis de recortar en outros lados, como fixeron cos máis de 2.000 millóns que recortaron nos últimos anos en atención primaria, no continuo desmantelamento da sanidade pública, como ven denunciaban onte na manifestación eh, organizada pola Plataforma SOS eh, Galicia. En que se traduceron ¿En se traduciron esos 2.000 mil millóns? Pois pues eu vou dicir, 31 consultorios pechados, a maioría deles nas zonas rurais, co problema que vemos da vertebración de Galicia do transporte. 40.000 galegas e galegos esperando por unha intervención cirúrxica. Se eu os introduxera aquí, o listado desa xente ocuparía a miña altura. 40.000 persoas. E cal sería, señor Rueda, unha, un compromiso impactante que vostede se comprometera a usar únicamente a sanidade pública pero pola vía ordinaria, eh? non polo enchufismo, non chamando ao xerente Manolo, arreglame esta, esta cita. Nos asombra moitísimo por que non se aplica en Galicia a lei de vivenda, bueno, probablemente porque é unha lei que nace do Ministerio de Asuntos Sociales de Ione Belarra, iso causa... Porque que o sea, se está aplicando, en Vigo o alcalde de Vigo dixo que non a quería aplicar, non a, que a culpa a xunta. De a xunta aplica, a xunta non a xunta aplica e así temos lei, en este farando. momento, e así temos en este momento unha escalada de prezos en farando. Galicia, non como non se ve en outras comunidades, tanto de vivenda como de vivenda de compra como vivenda de, al de aluguer. As familias deixan máis do 40% do seu ingreso doméstico dos seus eh, ingresos domésticos en vivenda e a vivenda de aluguer subeu máis dun 67%. Por dios, poñámonos manos á obra. Por dios, poñámonos manos á obra. Gustaría marchar hoxe de aquí e non o dou conseguido co compromiso claro de intervir alcoa, porque vostedes saben que é a solución definitiva, que non hai outra definición. O demais, perdón, outra solución. O demais son parches parches a base de seguir subvencionando a unha empresa que malgasta as subvencións porque non hai interés real. Marchamos hoxe de aquí, eu, pero sobre todo os traballadores que están detrás das cámaras, sin o compromiso do PSOE e do PP de que imos a dar a solución real al COA, que é intervir a empresa. O modelo fiscal do señor Rueda é mirar para o que fai a señora Isabel Díaz Ayuso que Díaz Ayuso recorre ante a justicia o imposto as grandes fortunas do Estado, que, por certo, ademais era temporal, pois vai o señor Rueda e tamén presenta un recurso. Que pasa cando a justicia tomba este recurso? Pois que Ayuso elimina a bonificación do imposto de patrimonio e o señor Rueda tamén fai o mismo. Pois mire, nos aquí o temos clarísimo e non nos vai a tremer a voz neste caso. Aquí, en Galicia as grandes fortunas non pagan os impostos que teñen que pagar porque unha parte do seu patrimonio son accións de empresas que se estionan e iso está exento. O que chaman para escaquealo fiscalidade creativa. Pero que ven sendo o seguinte, para que nos entendamos todas, que paga proporcionalmente máis unha, unha traballadora de Inditex que o propio señor Amancio Ortega e a súa familia. Evidentemente, eu non vou a salir en unha foto con Amancio Ortega, vou a salir en as fotos que as súas traballadoras cando defenden os seus dereitos. Galicia ten que ser un motor de transformación, de sanidade pública robusta, de actividades pesqueiras, de unha agricultura sana e sostible, e onde nos preocupemos, insisto, por frear a escalada de prezos da vivenda e dar oportunidades á nosa mocidade. Para nós... Non hai pactos políticos de partidos neste momento, porque o principal, máis alado de esos pactos, son os pactos coa xente. Son cumprir cos compromisos adquiridos e ter a valentía de decir o que outros calan. Nós non imos a sacar fotos con Amancio Ortega, xa o dixen, pero ímos a exigir que pague con respecto a súa fortuna. Non nos vamos a cortar el escote e outros tantos que este goberno protexe ca súas eh, políticas fiscais. Miren... Se si algunha forza abogou polo fin do bipartidismo, pola descentralización e por asumir a plurinacionalidade perdón, do Estado, que tense que reclamar e redefinir, esa forza foi e podemos. Son consciente de que non son moi coñecida. Presentarme ou as eleccións ven sendo como se si te presentas ti. Como son como a ti que esperas desesperada por esa cita médica, son como a ti que faz números para chegar a fin de mes, para pagar o piso, para encher a neveira. Son como a ti que vivo, que vivimos do noso traballo e non queremos perdelo. Son como a ti que levas meses esperando pola valoración da tua nai, do teu pai e que incluso temes que non cheguen a tempo. Son como a ti que te indignas cada vez que colocan aos seus amiguetes. Son como a ti que non nos dá medo facer barullo nin ruido, sino en todo o contrario, saímos ás rúas a defender os nosos dereitos. Son como a ti, que creo na esquerda de verdade, esa que nunca acepta recortes nin perda de dereitos da cidadanía. Dou este paso porque sei que a xente como a ti e como a min fai falta nas institucións. O 18 de febreiro, defendas túas ideas. Votando Podemos, miña voz será a túa voz.